Dous profesores chegados de Budapest a través do Erasmus aprenden no CIF Coroso o método de ensino. Os educadores estarán no centro ribeirense ata o final desta semana. O mundo educativo relaciona o Erasmus cunha nova experiencia formativa para os alumnos. Sen embargo, os profesores tamén poden formarse a través desta iniciativa. Isto é o que están a facer dous mestres chegados de Budapest ao CIF Coroso, onde levanten de comezos desta semana aprendendo o método de ensino que se aplica no centro. So, uh, we are here from Budapest for a job shadowing project in Erasmus and we are uh, gaining experiences from the Spanish education field que comparte experiencia co seu compañero Peter Boros. levan tres días coñecendo a forma que teñen no CIF Coroso de formar os alumnos. Queremos mellorar o noso sistema educativo en Hungría e estamos vendo como fan as cousas aquí, en Ribeira. A profesora Chegada de Budapest sinalou que o sistema educativo galego é mellor que o de Hungría. Creo que tenéis un sistema mejor que nosotros, porque... Uh, your students can get more Penso que é un sistema mellor o que hai en Hungría, porque aquí os estudantes teñen uh, máis experiencia práctica. Por exemplo en our students have one week theory and one week practice at school. Por exemplo, en Budapest, os estudantes teñen unha gran parte de teoría e outra gran parte de práctica, pero penso que aquí os estudantes adquiren unha experiencia máis real. Petra e Peter afrontan mañá e o vendres os seus derradeiros días no CIP Coroso e a toda agora a experiencia está a ser moi positiva, non só no educativo, senón tamén no día a día of course, we really love. Estamos encantados co tempo que votamos aquí. Gañamos moita experiencia e realizamos varias visitas con Chema e Nico como guías, que nos amosaron moitas cousas como comida moi rica e parte da cultura. Foi moi interesante. También hay varios alumnos de centro que ya comenzaron o se Erasmus en Portugal o Alemania.